Boa xente, hoxe imos a falar sobre un rogo que presentamos no Pleno de Xaneiro sobre o acondicionamento dunha sala de estudo para a mocidade da nosa vila. Gran parte da mocidade atopas aínda en períodos formativos, ben sexa no bacharelato, en ciclos medios ou superiores, na universidade ou incluso preparando unhas oposicións. Todas estas persoas non contan cun espazo suficientemente amplo, cómodo, coas ferramentas necesarias e cun horario flexible no que desenvolver todas estas horas de estudo. O actual espazo da biblioteca atópase desfasado e non é preciso irse moi lonxe para atopar un posible referente. Aquí mesmo, no Concello do Porriño, ven de inaugurarse en outubro unha nova sala de estudo gratuita con moi boa acollida por parte da mocidade. Con todo isto, dende Pontareas en Común, presentamos ao Goberno Municipal a necesidade de acondicionar unha sala de estudo con todas as facilidades para vós, estudantes. E isto foi o que nos responderon. Totalmente a favor e por iso estamos traballando por dúas bandas, non? Primeiro é conseguir ter unha sala provisional de estudo co traslado da Praza de Abastos para a nave de Aceros del TEA, que dará baleiro ao actual mercado, e co cal este goberno o converterá nunha nova biblioteca municipal, pero non unha biblioteca municipal convencional, senón un contenedor cultural que promova a aprendizaxe permanente e a cidadanía activa. Un novo equipamento público que combine unha biblioteca tradicional e un centro comunitario nunha instalación de acceso á información. Unha biblioteca 24 horas e con espazos para estudar, espazos para a creación, salas de lectura. Unha vez escoitado isto, vos que pensades ao respecto? Parecevos adecuado unha nova biblioteca onde se atopa o actual mercado? Onde van realizar esa sala de estudo temporal? E canto imos esperar por ela? Deixade nos comentarios. Un saúdo e ata a próxima.